Olivia e a Bolboreta. Vamos! Podes facelo, dalle! Podes facelo, Fedorenta. Fedorenta? De nome para unha bolboreta? Sempre quixen unha mascota chamada Fedorenta. Vamos, Fedorenta! Vamos, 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 ¿Qué está pasando aquí? A bolboreta de Ian Fedorenta está saindo da crisálide. Fedorenta. Vamos, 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 sí! Conseguiu! Ben feito! ¡Qué bonito! Eche ben bonita. ¡Feliz aniversario, Fedorenta! Aquí é bonita. Sí. Sí que o é. Agora os dous ide voando para a escola. Un momento, aínda necesito algo para a miña exposición. Exposición. Guai. Exposición de que? Ás veces pídennos levar algunha cousa á escola para falar dela e para que a vexan os outros. Imos ver. Isto xa o levei. Disto xa falei. Disto tamén. Xa teño falado de todo isto. Xa sei. Nunca antes levei a William. Non. Pero necesito algo novo e original e que sexa bonito e... Fedorenta, é perfecta para a exposición. Podo levala á escola, Ian? Non che sei. Fedorenta é super especial. E vou ser super cuidadosa con ela. Por favor, Ian. Por favor, por favor, por favor. Vale. Podo xogar co teu saltador? Vale, Fora. vale, Na lama. vale. Daquela temos un trato. Toma. Grazas, Ian. E non te preocupes, non lle vai pasar nada. Teño mancos animais. Fedorenta, esta vai ser a mellor exposición da historia. Hai vos moitos tipos de peluxe. Esta é peluxe do embigo. Esta pouca é do meu gato. E esta pouca encontreina entre a miña... Chega ben, Harold. Moitas grazas por todo. Olivia, é a seguinte. Trouxen algo extra especial. Unha bolboreta de verdade viva. ¡Que chulo! ¡Que envexa! Viches cantos aplausos? Fuche la estrela da exposición, Fedorenta. Oxalá puidésemos sacar fora. Ah, que sí? É tan bonitiña. Sabe lo que? Está moi quieta. Se lle abrísemos o bote moi amodiño. ¡Escapou! Ai, non, temos que collela. Dixenlle a Ian que non lle ia pasar nada. Toma, colle isto, vamos. Quieta, Fedorenta. Volva aquí. Case. Ai. Non funcionou. Aí está. Terma, vou na perseguir polo tobogán e ti cóllela. Preparada ou non, alá vou! Ai. Ui. Mira, está ali onde as flores. Ah, isto é como unha festa de bolboretas. Ui, collinte, Fedorenta. Un momento, Fedorenta non é verde. Ui, sinto verdiña, deixeime levar. Ten manchas vermellas nas ás en forma de corazón. Como esa que está aí. Buscar unha coma esa, entendido. Espera. Esa é Fedorenta. Ai! Non, voa demasiado alto. Non te preocupes, habémola coller antes de que Ian saiba que marchou. Ei, rapazas.
Fedorenta foi a estrela da exposición? Foi. E podedes devolverma? Non. Fedorenta, dorme, si, iso é. Bota unha soneca. En serio? E ronca? Ian, non, vai acordar. Ai, Creo que xa está desperta. Fedorenta! Ai, non! Onde vai? só abrimos o bote un segundo e saiu. Pero non te preocupes, Ian. Vou dar coa maneira de collela. Prométocho. Para cazar unha bolboreta é necesario pensar como a ela. E para pensar como unha bolboreta, teño que ser unha bolboreta. Pregúntome. Unha flor saborosa. Teño sede. Ola, bolboreta, tamén tes sede. Xa sei! As bolboretas gústalles beber das flores. Así que se atopamos unha flor ben grande, poida que así Fedorenta veña a beber nela. Ui, que idea máis boa! Pero non che vexo moitas flores grandes por aquí. Pois vale, nós podemos facer unha. A iso chámaselle unha flor grande. Olivia é unha flor. Fedorenta vai crer que son a flor máis grande do mundo. Despois ela vai vir a se pousar en min e aí collémola. Fedorenta, mira, unha flor xigante. E non che é para nada a miña irmá. Vai polo lado que non é. Parece que non te oiu. Fedorenta, tes que lavar as orellas. Non creo que as bolboretas teñan orellas. Salta ao redor e móvete, pode que así presta atención. Fedorenta! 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 Aquí! Vos, agochádevos. Hola, Fedorenta. Collinte. Prometinche que che ia devolver e velaquí a tes. Fedorentiña, boteite en falta. Mirade! Máis fedorentas. Por que están todas xuntas? Deben estar migrando. Que? Xa sabedes, cando os insectos mudanse en grupo dun lugar para outro con máis calor e na busca de comida. Ah, unha viaxe de bolboretas. Sí, con todos os seus amigos. Quérote, Fedorenta. E por iso teño que deixar que marches. Tes que ir xa coas túas amigas. Escríbeme unha restra de cartas. Adeus, Fedorenta! Estás segura de que queres dormir así? Sí, de verdade que me gusta ser unha flor. Podo asegurarche que mesmo as flores tamén dormen. As flores non dormen. Olivia, as flores dormen. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir, tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o carro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.